Emprego de equipos de protección individual para traballos en altura. Na túa xornada en altura, a seguridade é o máis importante. Unha parte fundamental da túa seguridade é o uso correcto do equipo de protección individual, EPI. Traballar en altura implica riscos significativos. As caídas son unha das principais causas de accidentes graves e mortais. O uso do equipo adecuado é obrigatorio, segundo a normativa vixente, en traballos a máis de 2 metros de altura, para previr accidentes e garantir a seguridade da persoa traballadora. Riscos frecuentes nos traballos en altura. Os riscos máis habituais aos que poderías enfrontarte en altura son os seguintes: caídas por faltas de ancoraxe ou mal uso do equipo, mal uso do arnés ou da liña de vida, equipamento sen inspección previa, condicións meteorolóxicas adversas, superficies esvaradías ou inestables e falta de formación específica. Compoñentes principais dos sistemas anticaídas. Os EPIs para traballos en altura son equipos deseñados para evitar ou minimizar lesións no caso de caídas. Cada compoñente ten unha función concreta para protexerse en altura. Estes son os compoñentes principais. Arnés anticaídas. Elemento de amarre con absorbedor de enerxía. Conectores mosquetóns. Puntos de ancoraxe. Dispositivos deslizantes sobre liña de ancoraxe. Casco de seguridade. Boas prácticas no uso de EPIs. Seguindo unhas boas prácticas no uso do teu EPI, reducirás de xeito significativo o risco de accidentes en altura, antes, durante e despois do traballo. Antes do traballo, realiza unha inspección visual de todo o equipo. Confirmar a resistencia e situación do punto de ancoraxe. Comprobar que o sistema anticaídas estea completo e operativo. Garantir que o sistema dispoña de revisións periódicas obrigatorias. Verificar compatibilidade entre os distintos elementos. Durante o traballo, manter sempre o sistema ancorado. Minimizar o factor de caída. Evitar traballar en solitario. En parella, se é posible. Cumprir os procedementos de traballo seguros establecidos. Despois do traballo, limpar e revisar o equipo. Gardalo nun lugar seco e protexido da luz solar. Informar ao responsable de calquera dano. Formación e responsabilidade. Toda persoa traballadora que realice tarefas en altura debe recibir formación teórico-práctica específica, coñecer o uso, revisión e limitacións dos EPIs, participar en simulacros e adestramentos de rescate, colaborar co servicio de prevención e seguir as instruccións. Lembra, antes de subir, revisa todo o teu equipo, prevención e seguridade.